Benvidas, benvidos todos, gracias por acompañarnos nesta xornada de reflexión que pecha os actos alrededor de Castelao que celebramos na fundación deste ano Castelao. Tivemos cine con unha película baseada nun texto de Castelao, outra moi actual, pero enfrentamos o 1970 e o 2025, os directores, pero unha jornada moi divertida. Así que o divertido parece unha palabra pouco aceitada, pero moi divertida. Despois tamén temos a exposición que moitos de vos estiveches vendo agora e outros estarías aquí o día de inauguración. É a exposición que iba a ser temporal, pero que parece-nos que debía de quedar aí, permítenos seguir reflexionando, debatendo, aprendendo de Castelao. Non remata, parece, digo, semanas escoitando pechamos o ano Castelao, pechamos, non. Entonces, permítenos seguir organizando, reflexionando e aprendendo. Quero agradecer a todas as persoas que participan hoxe, tanto no texto como nestas mesas redondas que nos van a permitir reflexionar sobre a importancia do traballo dun colectivo que son colectivo que foi de referentes a Daniel Castelao e Vicente Risco e que centrou o seu esforzo en conseguir unha Galiza dona de seu e sin complexos. É unha tarefa colectiva que agora tócanos aprender, tócanos aprender, pois parece posible que desde perspectivas enfrentadas e desde posicionamentos moi diferentes podese traballar conxuntamente, como traballaron eles conxuntamente, tendo Galicia como idea. Grazas por vir, grazas ás persoas de novo que os estades aquí, que pastes no folleto e que vais participar na xornada. Falta Miguel Cabo e Ana Acuña, as persoas que escribiron o texto, e, bueno, por motivos señores non poden estar aquí. Grazas por acompañarnos. Bois días. Bueno, en realidad non dixera que non, porque non me apetecera estar aquí. Perfectamente, mira, simplemente era porque, bueno, eu iba a vir todo o tempo que a senda me permite a estar aquí. No programa estaba previsto, tampouco sabía se podía estar, estaba previsto que fixera a presentación a presidenta, Elvira, e entonces, bueno, pues tampouco quería restar máis protagonismo. En todo caso, moitísimas gracias á Fundación por organizar unha xornada como esta, porque é verdad que onde o Concello concordamos en que é unha mágoa que só se este falando agora mesmo xa de finalizar o ano Castelao, aqueles que pensamos, aquelas persoas que pensamos que non pode haber un ano Castelao, senón que todos os anos deberían ser anos para traballar, para coñecer a obra de Castelao e non ceñirnos únicamente a este ano, pois creemos que actividades como as que se levan desenvolvendo durante este ano teñen que seguir, teñen que perdurar no tempo, e que cualquier nación, cualquier país que teña unha figura como temos nós, onde Castelao, pois merece que sexa estudiado, que sexa reivindicado e que sexa divulgada a súa vida e a súa obra, non só en este ano, sino en todos os anos que veñen por diante tamén. Eu creo que non nos podemos permitir, como país, que outras xeracións non coñezan o legado de Castelao, non coñezcan quen foi, o que nos deixou e o que algunhas persoas somos ou sentimos se debe fundamentalmente a persoas como Castelao. Por lo tanto, eu creo que traballos como que se están desenvolvendo aquí na Fundación o que nos fan é
en todo caso, dar máis ánimos para continuar facendo actividades e continuar con este traballo no 26, no 27 e en todos os anos que podamos. Así que, moitísimas grazas a todas as persoas que o facedes posible, que estades aquí, que, por lo tanto, facedes posible que isto sexa así, e o único, bueno, pues, aspirar a que nos encontremos en máis actividades como estas, en máis reivindicacións de Castelao e en máis actividades, en máis accións que nos permitan seguir coñecendo a súa obra e a súa figura. Así que nada, moitísimas gracias para a Concello de Allariz, pois é un luxo tervos a todos aquí, ter o elenco de ponentes que vamos a ter ao longo do día, así que moitísimas gracias por facelo posible a Fundación e moitísimas gracias por estar aquí. A primeira mesa. Novamente da mesa. Sentado vos a mesa onde pode escapar vos. Bueno, bon día, nesta mesa, bueno, faltanos un ponente que non, xa sabemos que non podía vir por motivos familiares, que Miguel Cabo. Nesta primeira mesa vamos a tratar o tema político. Temos a Carlos Meixome no centro, que nos encargáramos que fixera unha contextualización histórica, Sergio María, que abordará o ideario político de risco de Castelao, Xosé Fernández, que a utilización da prensa como ferramenta política. Faltaría Miguel Cabo, que no folleto que temos veredes que é un texto sobre o agrarismo, porque pensamos, non sei por qué, e se non concordaredes con isto, que parece que desapareceu todo o movimento agrario que foi relevante na Galiza de finais do século XIX e hasta prácticamente a Guerra Civil, incluso con intentos de construir un partido agrario, e non sei por que de repente desapareceu o agrarismo do discurso político. Non sei se iso é bom ou malo, ou a desgracia de ter unha sociedade cada vez menos vinculada co mundo agrario. Entonces, por eso, cando organizamos as xornadas, pensamos que sería importante tamén o elemento agrario. Desgraciadamente, Miguel, pues, ten un problema familiar grave, non nos pode acompañar, pero, bueno, fica o seu texto nos folletos. E, se máis, eu quería, por orden, que empezase Carlos para contextualizar, Sergio, e logo Xosé, unha breve discurso así de 10 minutos para dar logo tempo a que complementedes entre vos e dar paso ao debate co público. Bueno, pois bo día a todos e a todas. Pois, en primeiro lugar, expresar a Fundación o convite, agradecerlle moitísimo, agradecerlle a Luís e darlle os parabéns porque acabo de verlo agora e realmente isto merece darvos os parabéns por o que tedes aquí na Fundación. Bueno, o que me encargou Luís foi que fixese unha contextualización a nivel europeo ou a nivel internacional sobre o momento Risco Castelao, vamos, o momento Risco Castelao son os anos 20, non? Por menos dunha parte da parte quizáis central do pensamento político de Castelao, político e cultural, de Castelao e de Risco. Nese momento o que fixen no que vos mandei foi atender a dúas cuestións.
Unha, que é o momento en que aparecen as nacións, despois vimos longuísimos procesos de desintegración dos imperios europeos, e en segundo lugar é o momento tamén en que o que poderíamos chamar liberalismos políticos. Curiosamente, os liberalismos políticos que sirven para dúas cousas, porque o liberalismo político é a base do proceso de construción a través de unificación de Italia e de Alemanha, pero tamén o liberalismo político é, moi especialmente no caso do Imperio Otomano, é a ideoloxía política, o sustento político, o proxecto político que está detrás dos procesos de independencia dende Grecia hasta Albania, en 1912. Bueno, é dicir que este é un elemento central, e é que hai un determinado momento en que se esgota o modelo de liberalismo do século XIX e entón vai a empezar a aparecer, a surgir os procesos autoritarios, dictatoriais, fascistas, como lle queiramos chamar. Bueno, estes dous son, creo, que os elementos fundamentales que hai que ter en consideración no momento en que Castelao e Risco se forman, porque ambos son unha xeración. Castelao, vamos a ver, Risco é do 84, Castelao é do 86, hai 2 anos de diferencia, é dicir, é a mesma xeración. E nos procesos de construcción política teñen moito papel as xeracións, moitísimo. Pero as xeracións fórmanse en períodos, digamos, de formación das persoas. É dicir, a xeración é un fenómeno que se produce cando a persoa se está formando na mocidade, no momento máis... e aí créanse, ademais, unhos vínculos de afectividade tremenda. Por exemplo, na xeración que construiu que convertiu o nacionalismo en un proxecto de masas que se produce a finais dos anos 60 e basicamente nos anos 70, pois hai unha serie de claves xeracionais inexplicables, se non hai esa, que poden dicir non teñen nada que ver cos procesos endóxenos, non teñen nada que ver, pero sin Vietnam, sin o FLN, sin Cuba, sin esas cousas non se explica como foi o proceso de construcción do nacionalismo galego nos anos 80, nos contemporáneos. Incluso sin outros aspectos como a forma de divertirse, a música, moitas outras cousas. Bueno, pois eu creo que no período de Castelao, é dicir, de Risco, hai algo moi similar tamén. Hai un momento crucial para eles. Ese momento crucial é, fixados, Risco no 84, Castelao no 86, non hai moito que significou Italia e Alemanha. O proceso remata no 71, é dicir que un ten 15 anos, hai 15 anos que sucedeu eso, ou hai 10 anos, ou por aí, máis ou menos, non? É certo que os pensadores alemáns que construíron o proceso de construcción de Alemanha levan 50-60 anos mortos, ou máis, Herder, Fichte e todo eso, pero en aquel momento falar deles era falar da filosofía, e a filosofía era unha, a alemana, non había outra. Pero, por exemplo, Mazzini morreu no ano seguinte á unificación italiana. É dicir, que estaba aínda fresco o seu cadáver. Claro, estes rapaces, Castelao e Risco, cada un no seu ambiente, vanse formar en un mundo en donde se van a producir unhos procesos de unificación que quedaban un pouco atrás, pero que se seguía falando deles nos xornais, especialmente. Todos os xornais, incluso os xornais de pueblo, digamos, ou de vila,
porque producían o que estaba pasando e eles estaban no lendo, pero danos conta que inmediatamente ven as guerras balcánicas, a primeira guerra balcánica, a segunda guerra balcánica, porque eso quedaba un pouco longe, porque era cousa da lá oriental, de outras linguas, outras culturas, o Imperio Otomano, pero non por eso deixaba de estar presente constantemente. E despois xa o momento da Gran Guerra, a Gran Guerra, e a Gran Guerra que é a destrucción dos vellos modelos imperiais que se foran construindo, o Imperio Austrohúngaro, o Imperio Ruso, e nacen, chamase inicialmente o reino dos serbios, croatas e eslovenos, nace Estonia, Letonia, Lituania no 17, no famoso pacto entre Rusia e Alemanha, fracasa o día de Pascua do 16, pero no 21 xa o temos triunfante. Ese é un momento en que se forma o pensamento político e o proxecto que eles teñen, que eles van formando cada un da súa forma distinta, non? Quixera poñer unha foto para tratar un tema, non sei, agora si como vai, bueno, ou se non é, dándole aí. Bueno, quería poñer unha foto de un momento que a mí me parece crucial, que é... Bueno, é igual, non importa. É igual porque todos conocedes a foto. A foto é o único... Os que somos analfabetos digitais. Non importa moito porque a foto a conocedes todos, é únicamente porque hai un do Carballiño, e entonces para o pueblo quería que o vise, non era por a foto famosa do ano 22, o mes de febreiro, nas escaleiras de Monforte. Hai dúas fotos dese momento, unha conocida, están todos nas escaleiras de Monforte. Hai unha carpeta que se chama Carlos. Estaba aí, Estaba aquí. Sí, sí. Un carro. Eso, aí. Onde a bicha? Aí. Bueno, pon primeiro a famosa e despois a menos famosa. A grande A famosa esta, non? Porque están os que eran. Bueno, os que eran non, porque aí falta un. O que falta é iso. Porque o Cisco, e hai que ir aos documentos, as actas dese momento, o Cisco xa era o conselleiro supremo. Aquí empezamos a ter determinadas cuestións a considerar sobre ese novo momento que vai a vir. O que todos os demais son conocidos, máis ou menos, non vos digo quen son, pero si digo que o do meu pueblo é aquel da lá esquina que se chama José Manuel Calviño e que é moi pouco conocido como porque non foi un personaxe do mundo da cultura, todos os demais son da cultura. Ele era un traballador, en ese momento camareiro na cidade da Coruña, que tamén está na outra foto. Pero este é 1922, fixaron, febreiro de 1922, setembro de 1922, a marcha sobre Roma, Benito Mussolini, o fascismo. Ano 23, setembro, 13 de setembro do ano 23, Miguel Primo de Rivera imita a Mussolini, tamén Alfonso XIII imita a Víctor Manuel II, e como é medio andaluz e é así unha cosa española, pois non se atreve a facer un proxecto fascista como sería máis coherente con Mussolini. Con todo isto, hai un interés clarísimo dos dous personaxes en viaxar, en ir por esos mundos de Europa en donde todo eso está pasando.
ano 21, bueno, todos o sabemos, Castelao vai a esa viaxe, bueno, os de antes, sabedes, estudiaste de hábito e todas esas cousas, no ano 21, no ano 29 volve a ir a Bretaña, no ano 30, se non recordo mal, Risco vai a Alemanha, fai aquela viaxe a Alemanha e non lo deixa, ten unhas memorias que eu recomendo moito ler esas memorias ao mesmo tempo que as memorias de Lois Tobío, e veremos a inmensidade, a diverxencia entre unha persona como Lois Tobío e outra persona como Vicente Risco, que son posicións antagónicas, antagónicas. E en todo caso reclamar a non sei quen que haxa por aí que se volva a reeditar dunha vez e que se edite ben as inmensas memorias das décadas de TL que merecen a pena para conocer o que foi a historia do nacionalismo e en especial para poder contrastalo con Vicente Risco. Esta é a realidade. O que pasa é que 22 Mussolini, 23 Primo de Rivera e a cousa sigue. 33 o Hitler, 35 Álvaro de las Casas viaxa a Italia e deixa unha serie de reportaxes no Pueblo Gallego, e xa acabo, no Pueblo Gallego en referencia a esa viaxe a Italia, ben entusiasmado Álvaro de las Casas é un personaxe así, bueno, bastante complexo, ¿no? Pero ben entusiasmado dicindo de que, porque él era vanguardista, un pouco como Risco en outro sentido. Estaba moi entusiasmado co apoio que daba Mussolini ás vanguardas artísticas e todo o que. Pero é curioso porque Álvaro de las Casas di que non se convirtan nunos bárbaros como os nazis. É dicir, que o tío estaba sabendo distinguir por que era unha cousa e que era outra, e que non era o mismo, e que, desgraciadamente, non iba a ser o mismo. Claro, e estamos 33, Hitler, e en 36. Xa é a debacle absoluta, porque isto xa non é un golpe de Estado, foi un xenocidio, unha palabra que, por certo, algúns profesores da facultade nosa de historia xa teñen demostrado claramente como ese é o término que hai que utilizar para referirse ao franquismo, por xenocidio. E despois acabouse con aquel auténtico desastre que foi o proceso mundial. E aí está a diverxencia constante entre Risco e Castelao, que cada un xa terá un camiño que iniciaron xuntos na súa mocidade e no seu inicio, pero que se matou diverxendo e levándose a posicións prácticamente antagónicas. Bueno, isto era o que eu procurei que sirva para preámbulo do que vos vades a falar ao longo de todo isto. Moitas gracias por a vosa atención. Bueno, pues logo na intervención, en primeiro lugar, agradecer a todos os asistentes, agradecer a Fundación Vicente Risco por apoiarnos outro día máis, e agradecer sobre todo o convite que me fixo particularmente Luís en nome da Fundación para participar desta publicación colectiva que fala de dous personaxes claves, fundamentais, e que son unha cerna fundamental para entender o galeguismo do século XX e, en certa medida, como falarei a continuación, tamén o galeguismo contemporáneo, o movimento nacionalista contemporáneo. Creo que a contextualización histórica que fixo Carlos é brillante, é maravillosa para falar do que vou intentar eu brevemente relatar, que é un pouco unha contextualización do pensamento ou da teoría política, non?
que vertebraba o pensamento destes dous homens, non? Eu creo que moitas veces, cando se quere abordar o risco e cando se quere abordar a Castelao, o que espera o ouvinte, a persoa que está do outro lado da mesa, é que se, digamos, se manifeste dunha forma exagerada os antagonismos entre os dous personaxes. Eu destacaría máis que os antagonismos as semellanzas, porque hai continuidades, hai elementos de continuidade, hai conviccións digamos, compartidas entre os dous actores, que son froito, como dixo previamente Carlos, da circunstancia histórica que eles viven. E a circunstancia histórica eu definiría dunha maneira moi sintética, que, sen lugar a dúbidas, non aborda toda a complexidade do período histórico no que eles se forman, como unha crise de todo o que foi o século XIX. Unha crise política do ideosistema hexemónico en Europa no século XIX, que é un liberalismo o que hai que lle facer un matiz. É un liberalismo, certamente, porque discute a concentración de poderes en torno, ben sexa un soberano, ou en torno a outra forma política, pero esa concentración de poderes procura, digamos, a distribución, o liberalismo do XIX, do poder entre as élites burguesas, o que procura o liberalismo do XIX, na súa vertente conservadora, no caso español o moderantismo, non? Ou na súa vertente progresista, dende o liberalismo do reinado de Isabel II até o liberalismo radical do sexenio revolucionario. Non vou a profundizar nesto, pero o liberalismo é un liberalismo que é liberal, pero non é democrático. Non é democrático porque non existe rule of law, é dicir, Estado de Dereito, non hai un check and balance que funcione correctamente, por lo tanto non hai democracia real. O liberalismo do século XIX non é democrático. O rotativismo portugués, o transformismo italiano ou o turnismo en España non son reximes democráticos. E a min gustame moito, cando se estuda tanto a Castelao como especialmente a Risco, por o foco en que, en certa medida, os nosos rexeneracionistas, os pensadores que procuraron rexenerar o país galego, pois foron estes homes da xeración Nós. O igual que Joaquín Costa o intentou, en certa medida, con España, e a súa xeración intentou con España rexenerar o que logo finalmente non se deu rexenerado, e por eso chega desde de Primo de Rivera, pois Risco que procura unha rexeneración nacional de Galicia. Como facemos para meter este país no século XX con garantías, non? Se a teima na que eles están. Hai unha crise evidente do mundo do XIX, hai unha crise evidente deste liberalismo que aínda non é democrático. Que podemos facer para que o país galego, do que eles son conscientes e toman conciencia nas dúas primeiras décadas do século XX, pois entre con garantías no corazón do século XX? Bueno, ese é, digamos, o pensamento de partida ou o que trufa as ideas tanto de Risco como de Castelao. Aquí comezan un pouco as diferencias de matiz, que moito máis que ideolóxicas. Carlos xa apuntou algúns elementos centrais para entender a idea de nación, que é algo diferente á estrategia política. Unha cousa é a idea de nación que un ten e outra estrategia política que un pretende para levar a cabo a construcción nacional. Pois no campo da estrategia política é onde xurden algunhas diferenzas de matiz. Na idea nacional, as influencias, evidentemente, a intelectualidade europea daquel tempo. Eu penso que a gran virtude da xeración Nós foi traer o pensamento europeo a Galicia para ler a Galicia dende unha perspectiva do pensamento europeo, non? Os autores que beberon no seu momento do romanticismo alemán, que son herdeiros de Fichte, que son herdeiros de Renan, que son herdeiros, en certa medida, tamén da visión idealista e espiritualista de Barrés, de Morrás, bueno, pues son pensadores que están en calquera nacionalista do século XX, a dereita e a esquerda, trufando todo o pensamento nacionalista. Como se ten dito dende a historiografía galega, en ese campo temos o traballo de Justo Veramendi, o traballo de Ramón Maiz, extenso a este respecto, o certo é que os movementos de esquerda non acaban, digamos, durante o século XX, de desenvolver unha idea de nación que sexa contradictoria cos movementos fillos do nacionalismo romanticista alemán. Fundamentalmente a nación no século XX segue a ser lingua, segue a ser pobo e segue a ser territorio. E eses elementos están patentes no pensamento de Risco e tamén no pensamento de Castelao, da xeración Nós e do nacionalismo posterior, aínda que con matices. En canto á diferencia estratégica da que falaba previamente, creo que Luís deu a clave cando introduciu esta mesa. E a diferencia estratégica débese fundamentalmente a que Risco era escéptico con
camiño, o periplo político que levaba o Estado español nas primeiras 3 décadas do século XX. Era escéptico, entre outras cousas, se nos retrotraemos no tempo, porque as elites que fan a República, fundamentalmente, son as elites que xa estuveran na política anterior e que se forxaran na política anterior. Temos que lembrar que o primeiro presidente da República, Aniceto Alcalá Zamora, fora militante do Partido Liberal. Nas Cortes da República había unha gran representación de cadros políticos que viñan do réxime anterior. O Partido Liberal e o Partido Conservador do turno aportaron cadros políticos a este novo réxime. E, evidentemente, nesta onda crítica cara a ese liberalismo predemocrático do turno, pois Risco e Castelao seguían a ser, particularmente Risco, escépticos, co rumbo que iba a dar ese réxime político, como logo se visualizou, que non iba a dar encaixe a esas comunidades nacionais que no seu pensamento non só eran comunidades naturais, senón reais, con existencia propia e con vontade política colectiva. Esta idea do Volksgeist, do espírito do pobo, está presente tanto no pensamento de Risco como no pensamento de Castelao. E incidindo xa máis no campo, sin estenderme moito, da estrategia política dun e doutro, falaba Luís do agrarismo. O agrarismo foi un movimento de masas. Certamente na Galicia da primeira parte do século XX foi un movimento de masas, e na visión estratégica que sostén Risco, ese movimento de masas tiña que ser, digamos, aproximado á folla estratégica do nacionalismo. O nacionalismo tiña que servir, o agrarismo e o nacionalismo tiñan que avanzar da mão. Había que atraer as masas políticamente organizadas cara á causa nacionalista. Aí onde se dá a gran diferencia estratégica. Frente a un Castelao que entende que Galicia non pode quedar ao marxe da acción política e ten que participar activamente das estrategias políticas e das estructuras do sistema de partidos da Segunda República, non? Aí ven a famosa separación da que fala Justo Beramendi na súa obra Vicente Risco no nacionalismo galego, na que se separan dúas estrategias políticas. Unha estrategia política partidaria, digamos, de aproveitarse da capacidade de movilización electoral que o republicanismo fundamentalmente urbano ten nos grandes núcleos urbanos, estrategia fundamentalmente liberal con capital na Coruña, frente á estrategia intelectual de Risco, que poucas veces é ten dito, pero Risco tamén fai un traballo sociolóxico inxente a hora de ver que a sociedade galega non ten ninguna cultura política o suficientemente desenvolta para institucionalizar un país, ninguna cultura política o suficientemente desenvolta para crear un subsistema político distinto, como si existía en Cataluña ou no País Vasco, e que en Galicia só ten unha expresión moi minoritaria no Partido Galeguista durante a Segunda República. O Partido Galeguista, aínda que estuvo próximo por momentos a entrar nunha dinámica de ser un partido de masas, sempre necesitou o apoio fáctico do republicanismo para lograr unha representación o suficientemente relevante. Isto visualiza o Castelao e visualiza o sector máis progresista do Partido Galeguista nos anos da República, cando deciden apoiar a Fronte Popular. A idea, o obxectivo central para Castelao era institucionalizar o país. O obxectivo central para Risco era crear unha sociedade civil consciente do ser nacional de Galicia. Por eso, esa acusación que tantas veces se ten feito sobre Risco de culturalista. Realmente, os politólogos sempre incidimos moito na idea de que cultura e política son a mesma cousa. Non pode haber política sin previamente non existe unha cultura política. É dicir, ten que existir unha cultura cívica, unha conciencia cívica comunitaria da existencia dun ser nacional. E iso, evidentemente, era unha prioridade para Risco. Risco cría que antes de institucionalizar o país había que crear unha conciencia nacional na sociedade. A sociedade tiña que estar concienciada de que éramos un país. Senón esas institucións, como acontece na actualidade, acabarían por ser parasitadas por elites políticas que non compartillaran os intereses da sociedade civil galega. Esa idea de crear unha conciencia cívica nacional, de crear unha socioloxía nacionalista, era algo fundamental no pensamento de Risco. Entre os elementos que teñen en común podemos destacar moitos outros. Por exemplo, a súa acendrada convicción de que a construción dunha soberanía galega non tiña que ir ou non tiña que enfocarse nunha anti-España ou na construción dun nacionalismo anti-español. Nin Risco, nin Castelao, nin Otero eran anti-españois, simplemente eran anticentralistas, do que estaban en contra era dun Estado centralista. O horizonte político, como lle chama Risco, a teleoloxía política do seu nacionalismo, non era outra que a construción dunha Iberia plurinacional, integrada ás realidades nacionais
da península e, posiblemente, si a xanela de oportunidade histórica se o permitía, a construción dunha Europa federal integrada ás nacións de Europa. Por lo tanto, non estamos entre dous pensadores que practicara ningún deles un nacionalismo exclusivista. Si ben é certo, no caso de Castelao, foi moito máis optimista co réxime republicano, logo viuse que ese optimismo foi indo a menos na etapa do exilio, distanciouse, digamos, do modelo de república que se fixera en España, aínda que sempre se mantivo coherentemente republicano, Risco moito máis influenciado por o idealismo político, pois sempre mantuvo unha actitude, aínda que non antirrepublicana, si escéptica, coa política que puidera vir de Madrid. E isto é clave para comprender as diferencias e as discrepancias entre dous pensadores que, repito, foron claves para entender tanto o pensamento e a ideoloxía do nacionalismo posterior como a estrategia política e os feitos históricos que despois, durante esa longa noite de pedra que foi o franquismo, o exilio e o interior foron claves para entender o nacionalismo contemporáneo. Mais nada teño que dicir, atentamente as estrellas. Podría agradecer a todos, gracias a Fundación Vicente Risco por darme a oportunidade de conversar algo sobre Castelao. Permítanme dicir que os que procedemos do mundo do ensino, hai un libro que era Lingua e Literatura Galega, de terceiro debut, editado alá polos anos 90 do pasado século, onde precisamente a Castelao se lle dedicaba un tema completo. Era dos poucos escritores, políticos, porque era unha figura poliedra que se dedicara un tema. No resto, pois, se compartía con distintos autores. Como xa se dixo aquí, para entender a Castelao tamén nos temos que situar no contexto de outras autoridades políticas. Risco nace no ano 1884, Cuevillas e Castelao no 86 e Pedrallo no 1988, é dicir, estamos falando, cito estes persoaxes porque estamos aquí en terras ourensáns, senón, se nos outras provincias, pois habería que citar a moitos outros, como os irmáns Antón e Vilar Ponte, etc., pero non é o caso, non? Deles hai unha diferencia de Castelao respecto aos demais. Risco, Cuevillas e Pedrallo procedían de familias acomodadas, mentras que Castelao era de familia mariñeira. Estivo vivindo en Rianxo ata 10 anos e depois o seu pai, que estaba lá na Pampa de Argentina, pois ela se vai coa súa nai, permanece ali parte da súa adolescencia, aos 14 anos, ata que no ano 1900 regresa novamente a Rianxo. Entonces, a súa lingua materna, temos que dicir que para Castelao foi o galego, e despois empezou, a súa formación, estudiou bacharelato por a modalidade de artes e depois fixo medicina, que non exerceu, como sabedes, pois, por amor a seu... cursou medicina por influencia da familia, igual que Risco, cursou dereito, raramente exerceu moi pouco de abogacía, e depois, según dicía el, que a súa pasión era o debuxo e que non exercía medicina pois por amor á humanidade, porque Castelao foi un gran defensor dos dereitos humanos, como se nos dá tempo veremos un pouco máis adiante. Despois, cando termina a carreira de medicina, na prensa publica un dos patrocinadores del Barbero Municipal de Rianxo, diario semanal satírico, e tamén participa, como se falou aquí algo do movimento agrario, pois participou en Acción Galega, despois sería un dos promotores tamén se afiliou ás Irmandades da Fala, e a partir de aí tería sempre unha vinculación co galeguismo e co nacionalismo, por suposto, galego. No caso de Risco non foi igual. Risco pois empezou a publicar, pois xa moi novo tamén, en revistas como El Miño, se conserva precisamente moi cerca de aquí a súa colección particular. A revista Miño neste momento, a colección completa, pertence a unha familia particular.
Depois publicou algo en Mi Tierra, en Azul, e finalmente no 17-18 na Centuria. Risco chega ao galeguismo, ao nacionalismo, despois de andar por outras culturas. Por lo tanto, hai unha diferenza entre ambos en que Castelao xa desde sempre estuvo vinculado co galeguismo, nacionalismo galego. Risco chega sobre o ano máis ou menos o ano 1918, e Castelao, nunha carta particular, que agora non lembro o seu nome, dicía: xa vos direi canto val Risco. É dicir, que empeza aí, a partir dese momento, a unión de dúas figuras que desde ese momento xa empezan a traballar en pro do galeguismo, da cultura galega e demais. Depois, a partir de aí, xa empeza a revista Nós, no ano 1920, Castelao, pois sabedes que é o director artístico, Risco era o literario, e mesmo Otero Pedrallo dicía que a portada da revista Nós debía estar grabada no Pórtico da Gloria de Santiago. E aí, pois, Risco publica, pois, é unha revista aberta, máis importante da cultura galega desde o ano 20 ata a Guerra Civil, como sabedes. Na propia revista se decía que podería participar nela quen quixera, indistintamente, sempre que se puxera por riba de todo esa marca galega. Empezan tamén a Nosa Terra, aí Risco publica a súa teoría do nacionalismo galego, despois Castelao, cando estuvo nos artigos que contabilicei, andan sobre os 100, 99 ou así, artigos que ten publicado en Nosa Terra. Ao final de todo, xa cando tivo que irse para Badaxoz, despois antes do bienio da Segunda República, publica Verbas de Chumbo, que están recollidas tamén sempre en Galiza, pero hai dúas obras fundamentales de Risco, que é a teoría do nacionalismo galego e o problema político de Galicia, que sí están influenciados moito sempre en Galicia de Castelao. Se vemos o que se trata en sempre en Galicia de Castelao, a parroquia, collemos a parroquia das idades de vida de Risco, son prácticamente a mesma cousa. É dicir, que ese pensamento político, Risco era un pensador, era un home máis intelectual, Risco era máis un home de acción, pero todas esas teorías políticas están entrelazadas, digamos, entre os dous. Despois, tamén participaron, como sabemos, no Partido Galeguista, e tamén en algún proxecto como Arroladas, unha revistiña de ensino con, bueno, un broco, e tivo pouco impacto. Chegada a Guerra Civil, pois naturalmente houve unha diferencia grande. Castelao estaba en Madrid, estaba presentando o Estatuto de Autonomía, nese momento pois foi seguindo os distintos sitios onde estaba o goberno republicano, Valencia, Barcelona, logo estuveran en Rusia, en Nueva York, en distintos países, Cuba, distintos países americanos, e xa nunca máis volveu a Rianxo. Entón que aí xa empeza o tema de un pouco de discusión da diferencia entre Risco e Castelao. Risco sofriu tamén dous expedientes de depuración, que non se ten perfundado moito del. Empeza a publicar xa pois en diarios como La Región, mesmo por veces, pois sí, pois non digo quizáis, pois non meténdose con todo o régimen, pero sí alabando, bueno, pois empeza o seu exilio interior. Risco vive no exilio interior e Castelao foi no exilio exterior. Risco era máis tradicionalista, vía un occidente, unha decadencia. Castelao era moito máis pragmático e incluso pois tamén era un gran defensor dos dereitos humanos. Todos sabemos que nas súas viñetas aparecen os negriños, critica a emigración. Aí está pois o pai de Migueliño, como foi a migración e como volveu. Tamén ten a Negriño Panchico, que é un texto espectacular, un emigrante que esteve en Cuba, trouxo a un neno pa aquí, Negriño, como se fora, dicía, como se fora un papagayo, e despois volveu alá e non se facía. Temos aí que as raíces como van dentro.
E todo iso, e tamén criticou, por suposto, as súas ideas estiveron tamén ao dipor do ensino, onde falaba das metodoloxías anticuadas, onde había que respetar a lingua galega, e sobre todo estuvo a favor sempre das clases oprimidas dos mariñeiros e dos labregos. Hai un texto que sí, bueno, cando chegou a represión, a Castelao sabedes que lle incautaron todo. Hai unha publicación por aí que teño aquí, publicada polo Colexio de Abogados de Pontevedra, donde ademais na incautación había ali un crucifixo, había unha Biblia, pero eso non foi motivo suficiente para quedarse sen ninguns bens. Un libro escaso que localicei fai pouco tempo, que incluso lle falta a portada de atrás, pero non importa porque o contigo está dentro. Volvendo e falando da prensa, vou citar aquí un texto onde precisamente no ano 50, cando faleceu, sabedes que faleceu lá en Bos Aires, Castelao era un gran orador, movía masas, nunha charla ou nuns actos que tivera lá nun estadio de Montevideo, o presidente Barnés presente, chegou incluso a convocar ou a xuntar a 70.000 persoas, que era unha persoa de acción política, e cando morreu no ano 1950, os seus restos tardarían en chegar a Galicia, 34 anos despois, e o régimen franquista diu a seguinte orden: habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente: la noticia de su muerte se dará en las páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención ninguna de libros siempre en Galicia, ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Cualquier omisión de estas instrucciones dará lugar a su correspondiente expediente. De todas maneras, tanto Castelao como Risco, como outros escritores despois, permítame, outras personalidades comprometidas con Galicia, permítame que tamén hai outro texto de Risco que se titula da medida das cousas, que tamén se publicou en prensa, e di que ti dis Galicia ben pequena, digo che Galicia é un mundo, poderala percorrer unha e outra vez, cada vez encontrarás cousas novas, e se te deter na colla das cousas, non digas tampouco Galicia é ben pequena, ti, en xa máis poderás concebir nada grande, é dicir, podemos andar por o mundo adiante, vendo, pero resulta que temos aquí ao noso carón moitas cousas que descubrir. De calquera maneira, ambos nos deixaron o que tamén despois diría Valentín Paz Andrade, Galicia como tarefa, ou tamén Ben Chosei nos enseñou Ben Chosei, que era un sinónimo de José Ramón Fernández Oxea, nos deixou o título dunha obra moi fermosa que se titula Galicia no corazón, e todos eles nos enseñaron a, como se titula aquí, a ver a Galicia, como se titulan estas jornadas, a ver a Galicia como un proxecto vital. Vedes escarguento público eu son moi mal moderador, unha cosa que pode comigo. Parabéns a todos os intervinientes en primeiro lugar, que son achega sempre ao todos os
fundamentais, interesantísimas. Entón, por abrir así un chisco ao debate, eu coido que no caso de Castelao e do ponto de vista estritamente conceptual ou de creación de doutrina política a respeito da nación en concreto, claro que é fundamental, e iso está expresado con toda a elocuencia, non só apelar ao que pode haber dunha tradición filosófico-política decimonónica e de fora, quero dizer, do mundo occidental, por así chamar en termos de hoxe, senón que, claro, el apela directamente a teoría das nacionalidades de Stalin, claro, e faino por algo, porque hai unha relación dialéctica e de solidaridade mutua do ponto de vista estrutural entre todos os factores que se mencionan: a lingua, a economía, a socioloxía, diríamos hoxe, psicoloxía, aparece esta palabra peculiar, etc. De maneira que, claro, aí hai unha novidade fundamental. Despois, unha segunda cuestión coido que moi interesante tamén é, claro, nas eleicións de febreiro de 1936 o Partido Galeguista comprométese coas listaxes, coa participación electoral, por tanto, do Frente Popular. Pero claro, que hai que mencionar algo fundamental. Estaba en xogo todo o retraso acumulado e do esprezo acumulado tamén a Galiza do ponto de vista do estatuto, en comparanza cos outros dous elementos do triángulo, coas outras dúas nacións, Euskadi e Cataluña, ou Cataluña e Euskadi, por orde cronolóxica dos seus estatutos. Entón, claro, aí era fundamental non unha asociación cos progresistas ou máis adiantados republicanos, sino lóxicamente con forzas españolas, con forzas estatais a quen se podía incitar como mínimo a votación, a propaganda pro estatutaria, non? E despois, en terceiro lugar, porque xa foi mencionado e eu coido que é interesantísima esa mención, claro, hai títulos de obras que son imán, non? Teoría do nacionalismo galego. Xa, o propio título é un imán. Ora, o risco, no meu ver, no meu xuízo, realmente político, nacionalista, perfeitamente razoado, é o de el problema político de Galicia que se dita en Madrid en 1930. Entón é moi curioso, polo menos a min así me resulta, que el, cando se ve na obriga, está publicado por a Biblioteca de Autores Hispánicos en Madrid, e nun momento fundamental, 1930, cando se ve impelido a explicar Galiza ante a intelectualidade e a política española, bueno, aí a elocuencia é total, e aí claro que hai pontos de confluencia con, segundo eu vexo, en fin, con Castelao, moito máis que co libro de 1920, moitísimo máis. Logo, algo que en Castelao en concreto, hai unha filiación moi clara en Sempre en Galiza a respeito, que non se adoita citar nunca, da doutrina nacionalista do Ramón Vilar Ponte de 1921, que é un libro absolutamente pioneiro. E por que Castelao non o cita en absoluto en Sempre en Galiza? Por cautela, por protección, porque ele estaba vivo e vivía na Coruña e estaba absolutamente reprimido e con todas as propiedades de viveiro confiscadas e traballando nunha academia, como que di, dando pasantías. Porque Castelao Sempre en Galiza, e hai correspondencia que demostra, porque Castelao pone no verde algúns
rotundamente fa feder porque o chegan a acusar desde aquí no interior de nas emisións radiofónicas el aumentar ou facilitar a represión, el contesta unha carta durísima, das máis absolutamente vehementes del, e por iso, se observamos, collemos o elenco de persoas citadas en Sempre en Galiza, ou finaron, por tanto xa non se lles pode bater mal, por exemplo, Antón Vilar Ponte, en marzo de 1936, ou están no exilio e, por tanto, xa non son vítimas directas de represión, ou tamén cita a elementos xa non exactamente afectos á ditadura, mas que estaban acomodados dentro dela en algúns casos. Pero despois coidase moi moito de non citar a quen podía perxudicar. Pero claro, entre o libro de 1921 e Outra Nacionalista e Sempre en Galiza, claro, hai unha línea de poder que eso é realmente rechamante. Pero, en fin, o primeiro, perfeitos parabéns a todos. A raíz do que comentabas do estatuto, eu creo que hai unha cuestión nas asambleas de municipios que foron moi traballosas, vamos, salvo isto porque foi a miña tesiña de licenciatura, non? Para toda a documentación que estaba no Padre Sarmiento. A República conseguir un estatuto de autonomía na República era algo tremendamente complexo, porque ademais había unha cuestión que se fracasabas quedaba paralizado por moitísimos anos. Por eso tanto o País Vasco tuvo que frenar o seu referéndum hasta tamén o 36, e Galiza tamén se autorreprimiron porque sabía que sin o apoio dos republicanos españoles, sobre todo do PSOE, sería imposible sacar adiante o Estatuto de Autonomía. No caso vasco, ademais, a cuestión foi moito máis sangrante, porque estaba a minoría vasco-navarra e se hoxe en día Navarra non está integrada en Euskadi é porque cando se actuou a Constitución as chamadas nacionalidades históricas eran as que tiñan aprobado o Estatuto antes da guerra, no 36. E como en Navarra saliu que non, por eso non se integrou. E de feito, bueno, a maioría carlista que predominaba e en Álava, de aí as dúas provincias leales que decía o régimen. Entonces, eu creo que a estrategia política de risco no fondo é certo, é dicir, se necesitas unha masa social que te apoie, pero na estrategia de intentar conseguir unha de dúas, ou aceptabas unha coalición porque non tiñas o peso político que si tiña o PNV, que si tiña o PNV, que se pudo permitir o luxo de non entrar na Frente Popular porque tiña masa social, política, a burguesía vasca, non? E entón aí, e con risco tamén un curioso, non é o mesmo risco que escribe aquí, que, por exemplo, a mí me parece moito mellor el problema político de Galicia que a teoría do nacionalismo galego. Bueno, a mí a teoría é un libro de clichés, porque a teoría, é dicir, pode ser para el galego, para tal, el problema político de Galicia fonda en problemáticas reais, como tamén o risco que publica no diario Euskadi é un risco moi diferente a artigos que ten escrito en Galicia. E hai toda a cuestión, por exemplo, sobre
as críticas aos concursos de belleza, a utilización da muller, é dicir, que eu creo que son cuestiones que a ecoloxía, e tal. Entonces, que son cuestiones que moitas veces, tanto en Risco como en Castelao e como en outros autores da época, nos pasan desapercibido ver que era unha xente humanamente moi progresistas e moi abertos con independencia de estar máis á esquerda, máis á dereita, que tiñan un concepto do que é as relacións humanas moi importante. Entón, creo que hai que volver tamén a remirar por aí. Con perdón, porque o mellor que querías contestar a... Non é presa, non, era dialogar simplemente. No, Bueno, pues entrar no diálogo, porque non vou... bueno, reafirmando o que acaba de dicir, tamén é certo que entre 1920, teoría do nacionalismo galego, 1930, el problema político de Galicia, que, por certo, está publicado nunha colección dirixida por Álvaro de las Casas, que estaba presente desde Madrid, onde a colonia galega era importantísima, pasa unha eternidade, dice, de toda a formación deste grupo que empezan integrándose e que empezan a elaborar o nacionalismo galego. Entón, pasa un mundo, además pasa a dictadura de Primo de Rivera, todos os problemas entre unha asamblea e outra, e o risco da teoría que además están pedindo que escriba eles que diches máis ben é un estilo de manifesto, é un manifesto vanguardista, ademais, por dicirlo así, onde está buscando xa proxecciones a pedagóxica que mencionaba Xosé, que era concienciar un pobo a través de mitos, onde sale o atlantismo, toda esa historia. Entón, nese momento ten moito atractivo. El fai, aparte na prensa, uns anos antes. A confluencia do proxecto con Castelao vai irse formando despois, claro. Isto conecta con algo que me ocuparei despois no meu, que é o poder da literatura, da arte literaria, non? Que é fundamental. En Risco, en Castelao tamén. Creo que non teño máis que unha preguntiña que fun pensando. Mencionabas o agrarismo, non? O crecemento do agrarismo. Sergio, non? Mencionabas que cando tratan de facer do nacionalismo galego e do Partido Galeguista un partido de masas, non? Porque é un requisito importante, é no momento en que entran na Fronte Popular, non? Logo hai que contar toda esa historia de Santiago Caseres, Quiroga, Villarponte, que tamén é fundamental. Ben, hai un momento anterior onde xa ven todos, e Risco sobre todo tamén, incluída, esa necesidade, que é un momento en que entran e colaboran desde o principio cos salaristas. Claro, non hai la zarpa, bueno, aí están as disensións, pero ven, e hai un momento en que non recordo onde o escribe Risco, que é fundamental entrar aí porque eles teñen esa masa de política feita. E que o obreiro, a clase traballadora en Galicia son mariñeiros, labregos, e iso está xa no orallismo. Entón hai que ir tras Basílio Álvarez. Unha preguntinha. Esa idea está en Castelao e tamén está en Risco. A idea de que hai que incorporar a masa que se está organizando políticamente no país, que o agrarismo hai que incorporar a causa do nacionalismo. O que decías é moi interesante, vou tratar de comentar algunhas ideas das moitas que saíron, inda que é complexo porque é un período histórico efervescente no Estado español e en Galicia tamén. Entre o ano que se publica a teoría do nacionalismo galego e no ano no que se publica o problema político de Galicia xa se produciron a ruptura na estrategia do nacionalismo, porque no ano 22, estou falando de memoria, no ano 22 rompense as Irmandades da Fala. Hai unha estrategia que ten un núcleo en Coruña, que son as Irmandades da Fala, e logo hai outra estrategia que é a Irmandade Nacionalista Galega, na que Risco ve a outra estrategia como pouco política. Isto está moi desenvolto na obra de Veramendi, Risco no nacionalismo galego, na que Risco dice, bueno, temos que adoptar certas solucións políticas de modernidade que están ocorrendo en Europa e adoptar un movimento político cun liderazgo político claro, cun discurso nidiamente nacionalista e dar o salto político.
Logo, as disensións personais que suceden dentro do que foi a ING, a Irmandade Nacionalista Galega, pois fai que ese proxecto político colapse. Ademais, no contexto dunha ditadura represiva, con todo o movimento, digamos, de pluralidade territorial ou de identidade nacional, o marxe da española é clave. En canto que comentaba Pilar antes, as reflexións que fai son moi atinadas e moi acaídas. Hai que ter en conta outro elemento. As elites que lideran o proceso republicano en España son elites políticas forxadas intelectualmente nun pensamento máis ou menos progresista, máis ou menos liberal, máis ou menos socialista, pero sobre todo nacionalista español. A idea é unha certa idea que está no regeneracionismo español de que a nación española é unha nación que non está coallada. É dicir, que España como reino non deu o salto á modernidade e acabou construindo un Estado nacional. Isto as elites políticas españolas teñeno clarísimo. Entón, cando intenta, Azaña é un nacionalista español, por exemplo. O pensamento nacionalista está en Ortega, la España invertebrada. A España invertebrada é un manifesto do nacionalismo español. A idea de que España é unha nación que non está vertebrada, que está desintegrada, que ten elementos regionais que a dilúen internamente. O que hai que facer é construir unha nación española monolingüística, cunhas institucións únicas e un Estado centralista. Iso explica a dificultade que atoparon os movimentos emancipatorios, máis ou menos de esquerda ou máis ou menos de dereita, no País Vasco, en Cataluña e na Galiza, para articular sistemas políticos e institucionais de ser, porque, digamos que o pouso ou a cerna intelectual do republicanismo español, dende o regeneracionismo hasta o 31, é o nacionalismo español. Eso está clarísimo. E iso vese se estudiamos en paralelo, digamos, a historia política de España, a historia da movilización política en España. Maura e Canalejas, que son os grandes reformadores do liberalismo e do conservadurismo español, son tamén pensadores nacionalistas. Cando un se aproxima aos seus documentos, as súas cartas, a todos os seus discursos políticos, o que se ve é sempre a mesma diagnose, dende unha perspectiva máis progresista ou máis conservadora. España non está callada como nación, hai que coallala. E a maneira de coallala é unha represión durísima contra o anarquismo e contra o nacionalismo. Os grandes enemigos da ditadura de Primo de Rivera foron o anarquismo, que era o gran movimento de movilización obreira que había en España. A UGT colaborou en certa medida coas formas de representación sindical durante a ditadura de Primo de Rivera, pero o anarquismo non. O anarquismo era o gran enemigo do nacionalismo español, e xunto el o nacionalismo, os movimentos de emancipación territorial. E digamos que o punto de mira e o ataque fundamental que se facía contra eso. Eu quero lembrar que o tema do PSOE, famosas son as declaracións do concelleiro socialista no Concello de Ourense contra os paletos do Partido Galeguista que se atrevían a intervir en galego no pleno do Concello de Ourense. É dicir, o socialismo non era un aliado en certos cadros do proceso, digamos, de construción nacional galega. Por tanto, o escepticismo de risco cara a república é fácil de entender se nos retrotraemos ese período histórico no que a esquerda española, iso temos que analizarlo tamén no 19, o nacionalismo máis requintado, máis centralista, máis españolista, no sentido de crear un Estado centralizado, monárquico no 19, era o liberalismo. É dicir, cando se sucede a Revolución Gloriosa, digamos, todo o sexenio revolucionario, ou, digamos, a folla de ruta das elites políticas que o levan a cabo é forxar unha nación española, sin disensións territoriais, sin visións plurais do Estado, sin o poder desmesurado que tiña a Igrexa, e iso eu creo que é clave para entendelo. No caso vasco hai un matiz fundamental, que é o confronto que existe entre a visión que os carlistas teñen da súa identidade territorial, e no caso navarro é clave. O propio sistema político de hoxe en Navarra é distinto ao sistema político vasco e ao sistema político español, e hai un actor moi extraño que ninguén entende moi ben porque sigue existindo, que é a Unión del Polo Navarro, que é froito desa dinámica. O sea, somos moi navarros, pero somos moi españoles. Iso non é outra cousa que a evolución do ideario carlista. É a evolución política natural. No caso catalán xa é moito máis matizado. Cataluña sempre tuvo unha dinámica política que pendula entre unha sorte de nacionalismo catalán colaboracionista co Estado a un nacionalismo catalán republicano, emancipatorio, independentista, e iso vese tamén na política catalana da Segunda República. De feito, a Lliga regionalista, logo Lliga Catalana, durante a República, foi a comicios electorais en coalición cos tradicionalistas, algunhas eleccións tradicionalistas cataláns. Os propios, digamos, cimentos ideolóxicos do nacionalismo catalán veñen do tradicionalismo
veñen de Torres Valles e destes obispos cataláns que son tradicionalistas, que son críticos ca España liberal e centralista, porque temos que lembrar que a Revolución Gloriosa, que foi o primeiro intento de facer un Estado liberal centralista en España, leva a cabo un militar catalán, que é o general Prim. Un militar catalán que é moi crítico ca primacía de Madrid dentro da política de Estado, pero é catalán e quere unha nación centralista española cun monarca que se traen de fora para rachar con todo atisbo de fe, de tradición e de religión e de, digamos, da cultura política tradicional española que é Amadeo de Saboya. Evidentemente todo eso fracasa, logo a República Federal volve a fracasar, inda que o propio Castelao recoñece a influencia que Pi Margall é o gran teórico dese federalismo conmutativo, sinárquico, sinalagmático, tan extraño que propone a súa teoría política tan requintada Pi Margall, pois ese federalismo político está en Castelao, en risco non hai rastro dese, digamos, federalismo racionalista. Hai matices, hai diferencias, pero eu creo que para entender estes dous homes temos que pôr no contexto da historia política española, porque ao fin e ao cabo o Estado español era o, digamos, o molde no que eles intentaron, digamos, institucionalizar o país, darlle forma de nación, e logo moi brevemente un comentario sobre o tema da teoría das nacionalidades de Stalin. É relevante para entender o que Castelao propón, non sempre en Galiza, pero hai que tamén entenderlo no contexto histórico. Cando Castelao comeza a plantexarse unha evolución doutrinal no nacionalismo, o único aliado que tiña a República, no que ele ainda tiña esperanzas. O sea, o Castelao da Guerra Civil ainda ten esperanzas de que o republicanismo español auxiliara ao nacionalismo galego para termos un estatuto político que nos dese autonomía, nos dese capacidade política. O gran aliado exterior era a Unión Soviética. Era a Unión Soviética. E era digamos, o que representaba a Unión Soviética. E o que quería decir non era tanto que non tuvese influencia ese enfoque que Stalin fai coa teoría das nacionalidades, sino que a propia teoría de Stalin non desenvolve unha idea de nación que sexa plenamente marxista. É dicir, eles non collen o pensamento de Carlos Marx e derivan unha idea de nación basada na clase, na loita de clase, sino que o que fan é trufar digamos, a estrategia política do marxismo, a ditadura do proletariado, ca idea de nación clásica romántica do XIX. Non se desenvolve unha idea de nación completamente que deixa arrombada as ideas de nación anteriores, non? Iso vese tamén Otto Bauer ou noutros teóricos que teñen influencia marxista. Non se elabora, por así decirlo, eles ao final o que fan é algo que é moi humano, propio da nosa especie, é sintetizar ideas. Entonces esa é un pouco a idea que quería poñer en riba da mesa. E fun saltando un tema a outro e que me enrosquei demasiado, pero proseguimos o diálogo. Eu era volver a 1922 porque puse a foto e creo que ten certo interés. Vamos a ver, en 1922 os que había eran os que estaban aí, é dicir, eran 20. No libro de actas que levantou, na acta que levantou Arturo Nicanor, son 20 persoas. Son 20 persoas, todos eles, ademais, vinculados a cuestións culturales, menos o meu veciño carteiro, que era Calviño. Eso era o nacionalismo. Eso era o nacionalismo. O nacionalismo era un movimento, un grupiño, unha élite intelectual, non, era en todo caso, formulábase como un partido de élite. E non vai a chegar a ser un partido de masas hasta que entra Bóveda. Porque o que Beramendi chamou homes de bóveda, a mí me parece clave porque os que realmente dan o interés. Hai unha carta que se escubriu hai pouco de Castelao en que lle di que lle chama a atención a Xoán López Durán, porque os de Santiago, Durán, Casal e tal, colleran ao goberno municipal. Non é que chama a atención, isto de coller o goberno municipal, como é? Onde se decide? Como vai isto? Que pasa? Que Durán, os Brañas e os outros, e Casal, entón querían facer política, pero política plenamente, política é tomar o poder municipal, participar. E iso
sucede xa no sei que. Pero volvendo ao 22, nas actas do 22, a resolución do ano 22 hai tres opcións, que creo que teñen moito interés, tres opcións, plantexas e tres solucións. Unha é non participar en política, o galeguismo é un movimento estrictamente cultural. Segunda opción, non participar en política harás que a Asamblea decida. E a terceira é participar abertamente en política. Quen defende a primeira é Quintanilla, militante do PSOE. A segunda sería a mayoritaria, que sería a posición de risco, e a terceira é Lois Peñano, non? A mí ten moito interés a primeira, é dicir, os que están participando en proxectos políticos españoles non queren que a posición galeguista actúe en política. Isto sucedeu posteriormente, non fago referencia a ningún caso, pero sí que pasou bastante isto despois do franquismo, non? Bueno, houve moitas opcións. Eu creo que vemos que o 92 ten moito interés neste cousa. E xa acabo. 1922 ten importancia tamén por outra cuestión, porque no mes de novembro, non recordo agora o día, exactamente 27 de novembro, creo que foi, en Sobredo, ali ao lado do Tui, que era unha das bellas capitales, matan a unha muller e a dous homens, firen a 15 ou a 20, máis ou menos, polo tema dos foros. É dicir, que estamos, aí hai un conflito e hai unha radicalización. Por outra parte, é certo que o galeguismo pudo intentar, pero en ese movimento antiforal ou ben era vacinable ou ben xa estaba vinculado en moitos casos a CNT, é dicir, a sectores radicales vinculadas, máis ou menos vinculados á ideoloxía anarquista que tiña prendido con bastante forza. E despois, recordar que o ano 23 a dictadura, o regeneracionismo de lingua de Primo, a verborrea de Primo, pois é unha verborrea que incluso era engatusador para certos sectores do nacionalismo catalán, e os galegos tamén entraron no engado, por lo menos hasta que se deron conta de que aquilo era un pitorreo. E Largo Caballero tamén. Que son persoas que fala que o nacionalismo colaborou con Primo de Rivera, se esquece, te cargas a la CNT. Anticaciquil, presentábase como anticaciquil, e limpo agora, no caso do agrarismo levaron unha gran decepción, sobre todo os nacionalistas e o galeguismo na provincia de Ourense, con Cura de Beiro, con Basilio Álvarez, cando hai unha viaxe a Santiago no ano 1926, cando vai o Pedro Pedrallo e Risco, que pasa por Castro de Beiro, añora interrompiendo, mesmo falando dos acontecementos que houve en Museira. Basilio Álvarez era un gran agitador, tiña como seguidores e tal, bueno, se foi arrastrando cara con outros partidos e aí levaron unha gran decepción os que se sentían por defensores dos oprimidos, da xente popular e todo iso. E por dicir algo, cando Castelao escribe sempre en Galicia que se publica en 1944, fai ali unha mención con certa añoranza sobre Risco, e dicía, cando Risco era alguén. Acabar antes que do 22, si os discursos que dan os agraristas no 22, incluso Portela, Basilio, os da Lide, son un proto, incluso non proto, é unha afirmación nacionalista e agrarista. Eles estaban con unha idea tipo
Polonia, partido agrario polaco ou algo polo estilo. O que pasa é que, claro, veo a dictadura e acabou con eso imposibilitouse. Pero... Aquí ten a palabra Pilar. Perdón. No, é que xustamente por aí, claro, pero que as cifras mandan agrarismo, pero que a poboación laboral galega, a maioría laboral galega, en cifras próximas ao 90%, está vinculada ao campo e ao mar. Antes lembraba... 3/4 partes. Olivia, claro, é así. Como mandan as cifras, despois podemos sacalas a pasear, pois do analfabetismo, por exemplo. Lóxicamente, iso condiciona moitísimo calquer mensaxe. Ben, é dicir, que a escritura ou a lectoescritura continua sendo un privilexio. Pero quería comentar a propósito da República. Claro, o problema xa é xenético, digamos, porque a República non foi nen federal, nen federável. Claro, entón aí está a cuestión. E entón, pero non convén esquecer que con toda a dilixencia, cabezas galegas e non galegas, por encomenda do Seminario de Estudos Galegos, en 1931, no mes de maio, xa tenen elaborado, o 6 de maio de 1931, porque algún especie de carnet de identidade galego perante o novo regime da República, xa Lois Tobío e Carma de Palero, con todo o seu saber xurídico, xa teñen elaborado un anteproxecto de estatuto. O primeiro, artigo primeiro, a Galiza é un estado libre dentro da República Federal Española. Bueno, máis claro, auga, non? E logo, a Sergio quería comentar que tamén simo, e iso ficou liquidado, claro. Na Constitución da República, logo, o texto do estatuto houve que adaptalo a nova legalidade republicana da Constitución de decembro do 31. Pero, si mo permites, claro, coas denominacións ou as nomenclaturas, a propósito da utilización de nacionalismo ou do adxetivo nacionalista, claro, batemos cun problema gramatical importante. E é a utilización do mesmo significante para denominar significados absolutamente antitéticos. Claro, é dizer, un Ortega e Gasset e un Castelao ou todo o primeiro risco, e que son a tese e a antítese. Quer dizer que, entón, claro, o problema da utilización do mesmo en termos, xa digo, do signo lingüístico, pois é, claro, é un auténtico... Ora, no regeneracionismo sí, pero claro, dentro de unha idea unitaria e unitarista de España que colide frontalmente coa doutrina e coa teorización do nacionalismo galego. E mutatis mutandis, hoxe, en pleno século XXI, pois, francamente, claro, hai un españolismo, hoxe, se logo queremos utilizar nomenclaturas como chauvinismo, porque na parte máis epidérmica, centralismo, por suposto, sí, pero o centralismo tamén ten unhas marxes semánticas limitadas, non? Pero, por suposto, claro que hoxe hai un españolismo de dereitas, de esquerdas, perifrástico, activo, pasivo e pronominal, claro, sí, de todo. E con moita camuflaxe, pero claro, iso xa está escrito na letra da Constitución vixente, porque aí hai unhas contradicións gramaticais das obras así evidentes, non? Na letra da Constitución. Con respecto ao que dixo agora Pilar... Vamos rematando para dar... Sí, simplemente un comentario moi breve. Non solamente unitario, sino tamén uniformizador na visión. Claro, eu utilizo o concepto nacionalista como se utiliza dentro do campo da historia, como utiliza Hobsbawm ou como utiliza Smith. Pero hai un problema, non? Claro, na loita, digamos, no debate político dificulta e por eso entendo as dinámicas que levan a cabo os partidos. Pero de todos os xeitos, dende esa perspectiva, o que
o que quere facer o nacionalismo español ou o españolismo ou o chauvinismo español é aquelo que resumiu tamén Ortega na súa obra. Castela fixo a España e España desfixo a Castela, é dicir, coller a identidade nacional, lingüística, é dicir, o bloque de significación nacional de Castela e aplicalo por uniformización a toda España. Crear un novo Estado-nación creado políticamente por parte das forzas políticas de Madrid, como se fixéramos enxenería política, que uniformiza o Estado. E iso, en certa medida, non é que se este facendo, é que triunfou. Porque o Estado que temos hoxe é un Estado, eu sempre debato isto cos meus alumnos, é un Estado que non é federal. O Estado español do 78 non é un Estado federal porque non recoñece entes coa capacidade de emanciparse cando queiran facelo. Ou non recoñece entes que cederan soberanía a un Estado X. Entón, o Estado actual é descentralizado, pero é unitario. Hai un proceso de descentralización administrativo, pero vivimos nun Estado nacional e unitario, nese sentido. E logo, outro aspecto que me pareceu clave do aquí abordado son as estrategias de movilización política, que son continuos na nosa historia galega. É dicir, o que acontece cando chega un regime político novo no Estado español, sexa o turno, sexa Primo de Rivera, sexa a República, sexa o franquismo, ou sexa o regime actual, é que as nosas élites políticas súmanse críticamente ás estrategias de movilización que hai dentro do Estado. É dicir, collen os moldes dos partidos ou do partido único ou os moldes que lle presta, digamos, a política de Madrid e adaptan a esa realidade territorial. O propio Basilio Álvarez. O propio Basilio Álvarez é un líder destacado, a ese respecto eu recomendo vos a todos a biografía de Miguel Cabo, que é brillante, analiza ademais a psicología do personaxe dunha maneira finísima e dá na clave. Basilio Álvarez é un líder político moi contradictorio, pero líder político do Partido Radical Republicano, do partido de Lerroux, que era un dos partidos máis beligerantes contra o nacionalismo catalán. Lerroux era o Albert Rivera da Segunda República. É dicir, era un partido político de centro-dereita, profundamente españolista, profundamente centralista e anti-pluralidade territorial. Pois Basilio aquí, con certas contradicións, asumía o seu discurso tradicional, pero dentro da estrutura do Partido Radical Republicano. É dicir, hai sempre unhas contradicións que vemos logo tamén na nosa transición, a transición galega, de líderes que fan un discurso político galeguista, logo fan unha praxe política que non se axeita ese galeguismo político. É dicir, hai un certo oportunismo dentro da clase política galega que se adapta ás estruturas de movilización da política de Estado no noso país. Iso daría moito do que falar, sin lugar a dúbidas, pero é un continuo da nosa historia. O propio Castelao, os primeiros pasos que dá en política é a sombra do Partido Conservador Maurista, cando el é antitético ideolóxicamente coas dinámicas caciquiles do Partido Conservador. Logo, evidentemente, afástase deso, pero ao final o peso abafante dos partidos, das estruturas de movilización que existen en toda España sobre un país que ten unha sociedade civil que lle costa moito mobilizarse políticamente, organizarse políticamente, e que o Estado tampouco facilitou históricamente ese proceso, pois é clave para entender os nosos déficits como país ao longo da nosa historia. Pero un tema, como digo, quedaría para outras xornadas de un día ou de logo.